Bueno, Bernardo, ¿Qué tal? gracias por recibirnos en tu estudio. Tu estudio escultórico aquí, potente además, ¿eh? Me contabas que había algo como incluso casual de hallazgo, ¿no? O incluso podríamos decir intuitivo, mágico, en la Sí, búsqueda de los objetos, ¿no? sí, ¿Qué sí, empieza sí. primero? ¿El encontrar un objeto y crear la obra o aparece la obra y luego vas encontrando los objetos que necesitas para ella? Puede ser las dos cosas, puedes pensar en una obra. Entonces buscas, y si tes afán de facelo todo eso, vas encontrando as pezas. Como dices ti, parece que é máxico. Outras, pois, suxérenchas, vas, miras na chatarría ou miras unha peza calquera e tal, entón dices, coño, eu daqui podía facer isto. Entón, para estar a pensar, dices, coño, pois podía facer unha máquina absurda, que foi como empecé eu a facer máquinas absurdas. Nós temos que empezarnos a rir de nós mesmos antes de rirnos dos demais. Sí. Entonces, a vida é absurda, non? Entonces, como vou dicirche, as máquinas absurdas fan totalmente ao revés do que é lógico. Cando a unha persoa queren botar fora, normalmente dan unha patada no cu. O clásico. Recibí a patada no cu, estou fora. Para min o absurdo é un aliciente. Porque o mundo é absurdo, non? Entonces, para min as cousas absurdas non sei como explicarche, danme casi como se dice un poder, é dicir díceme, faime. Que cousa máis absurda que golpear. Sí. Entonces este é un autogolpeador. Como ves? Por exemplo, nas máquinas de pedir, Os pedichóns. pedichóns, unha vez estando ali no patio da colegiata estaba un home que movía as mans por todo lado, non? E claro, dámelle limosna porque había un montón de xente. Digo, entón este tío se chega a ter un 4 ou 5 mans, fórrase. Le faltaban manos, vamos. Como vai indo por a tubería, e vai que ir cada moneda ao seu cacharro. Como podes comprobar. Entón isto é para un pedichón pasivo. A mí como me interesa é a reacción do público, que aínda que sea a favor ou en contra. Comprendes? Por menos que non se queden estéticos, que miren que hai unha cousa feita aí. Para ben ou para mal. Pois esta é a máquina de pisar. Pisarse a sí mesmo. O que é pisado, crese ao mesmo tempo inferior. Entón, eu ideé esta máquina para que non se crea inferior, senón igual que eles. Pero a quen vai poder pisar o que é pisado? A nadie. Entón, podes pisar a sí mesmo. O que busco é burlarme de min e máis da sociedade. Entendes? O sea, busco cómplices e busco retratores. Sea, críticas también, ¿no? Críticas. Porque, claro, unha máquina destas, pois, non sería, o sea, non é máquina. É máquina e non é máquina. É un objeto que fai unha cousa distinta. O fornicador. Sí. Isto é un xogo, é dicir, eu fixen dunhas palas que se ves que imitan como se si fora un cu. Evita un culo, sí. Imitan, é que parece un cu. Isto é unha pala dado volta, isto é onde vai metido o pau. Entonces fixen un pene, aquí fixen o que antes acaba aí é o que gana, non? Entonces empezas, e como ves, vais agitando cada vez máis. Hasta que se consume o coito totalmente, non? Como a manivela, pois, como sabes, a manivela pode mover un montón de máquinas, ese que está aí non move nada.
Pero al mismo tiempo ti podes mover un montón de cousas. Cerras os ollos, podes empezar a dar alrededor. É unha máquina de tortura, igual que esa de aí. O que pasa é que fai distintas funcións. Neste caso aquí vai o corpo da persona, vai así. Aí vai pulsado os peticlins para enganchar os huevos. Apretar aí, fuerte. Como podía dicirche, as metas a veces pois poden ser contraproducentes, porque podes querer facer unha perfección, e a perfección como non hai, ou queres chegar a un culmen ou a unha peza que digas, este ano va máis, e como non é, a perfección non existe. Sempre hai outra máis que, non? Claro, a perfección non existe. Tens algún problema, pois ti mesmo dices, xa que non teño nadie que me consuele, voume autoconsolar. Entonces, estás trabajando ahora en el Terminator. Sí. Cuéntanos un pouco como surgiu a idea del Terminator. Bueno, o Terminator, mire, o dibujo, e gustoume, non? Entonces, propúxeme facelo a tamaño real. Quero con iso dicir o absurdo que é a violencia, non? Se fago unha cousa violenta, pero ao mesmo tempo un rechazo. Dicir, eu aí vou a poñer máquina absurda, porque a violencia sigo dicindo que é absurda. Hai en todo isto, en todas as obras que haces, un trabajo minucioso, artesano, constante, dedicado, non? Pero eu aí tengo visto piezas que, o sea, non existen, e se non existen, las inventas, las haces. Sí, bueno, normalmente, pois, pero bueno, en ese caso, xa digo, que é a única máquina que copié un pouco, non está igual. Fixen a miña versión, pero, xa digo, quixen a facer a tamaño real, porque con Terminator, que se busca? Violencia. El dominio da máquina sobre o hombre, non? Sempre gana o... Sí, normalmente sempre gana o millor. Pero deixan atrás un rosario de animaladas, non? Entón, con eso quero dicir que non... Non a violencia. Este coño, dices non a violencia, faz unha máquina violenta. Sí. Pero aí é onde está o detalle, é dicir, máquina absurda. Se eu puxera máquina violenta, entón... Pois era unha máquina violenta, unha máquina absurda. Que non deixaba ser absurda, pero... Estamos xogando coas palabras. Violencia absurda, absurdo violencia. Al atardecer, dejamos a Bernardo en su estudio, a orillas del río Verdugo, imaginando acaso una nueva máquina, otra metáfora del absurdo mundo que nos toca vivir.